Un portfolio é unha carpeta onde se gardan proxectos de forma ordenada, tipicamente emprégase en artes. De aí pasou a portfolio digital, ese espacio web onde subimos e ordenamos o noso material. Hai moitas plataformas para ter un portfolio digital. A máis intuitiva probablemente sexa Google Sites, pero pertence a Google, xa o sabes. Temos tamén a Gueiro, público da Xunta de Galicia, para o cal tes que ter unha conta, pídella ao teu profe. E finalmente temos WordPress. WordPress é o espacio web que máis se emprega no mundo. Ten unha parte de pago, pero ten tamén unha pasarela gratuita e online que ofrece moitísimos servicios. Imos con ela. O teu espacio de traballo, aquí o tes. Os sitios que tes creados e que podes sempre atopar nesta W de WordPress. Imos comezar polo máis fácil, que é o que temos á dereita, o noso perfil. Ben, en calquera menú de WordPress vas encontrar á esquerda unha barra de navegación e vas ter moitas máis ferramentas das que realmente vas precisar. Agora o veremos. O meu perfil, no meu caso, subinlle unha imaxe, puxen un nome público e unha pequena definición. O resto xa nos ven dado por defecto. Configuración da conta. Podedes escoller aquí a plantilla de visualización da vosa propia estrutura interna. Non ten máis importancia, non a vai ver ninguén. Idioma. Eu escollo o galego, pero só o 13% dos contidos están en galego. O resto verédelos en inglés. A mí non me importa porque é un inglés universal, un inglés que todos deberíamos de manexar. Podedes escollelo en castelán tamén. Non é a miña opción. En compras, menú lateral, podedes asociar unha tarxeta por si quixerades comprar algún plugin de pago, pero como vos expliquei antes, WordPress é gratuito, aberto, e as súas ferramentas gratuitas son moi potentes. Moi ben, configurado o noso perfil, volvemos á W dos nosos sitios, de acordo? Eu teño aquí un creado e imos engadir un. Add new site, así de sinxelo. Vai nos aparecer un espacio para que escribamos o nome do noso sitio. Imos de chamar Ana Moreiras, Alexandra Pacheco, Portfolio. Damos de intro e as primeiras opcións que me saen sempre van ser de pago, pero vai haber unha opción gratuita co dominio .wordpress.com. Válenos. Escollemos, continuamos. Vólvenos a abrir unha ventana de opcións distintas de dominio na que, de novo, escollo a gratuita. E, a continuación, xa vamos ter un sitio, así de rápido, así de fácil. Temos que especificar para que o queremos. Escribir e publicar, negocios, para traer un sitio que xa exista, venta online, outro. Escribir e publicar. Continuamos e agora vamos a poñer o noso nome. Portfolio de Alex e Ana. Subtítulo. Portfolio para a licenza Formación 2024. Imos alá. Continuamos. E agora xa me permite directamente empezar a escribir unha entrada, escoller un deseño ou marcharme ao meu tabuleiro. De acordo? Eu vou ir ao meu tabuleiro para ver exactamente as tripas de calquera sitio web, vale? Unha vez máis, vai nos aparecer un menú á esquerda no que podemos acceder a todo o importante. Páxina de inicio, que é a que vai ver calquera usuario ou usuaria cando busque o noso nome. Estadísticas de uso. Ampliacións de novos planes, plugins que eu queira engadirlle. Buzóns de informes internos. Estas de aquí, eu non as manexo nunca, non é preciso. Artigos, sí, un blog está composto de páxinas e artigos. Neste caso, vos tedes que ter como mínimo a páxina tecno e a páxina galego. E dentro de cada unha desas, ides escribindo os artigos que son as tarefas, vale? Multimedia é o banco de recursos que se crea dentro de WordPress cos vosos propios recursos. E páxinas, como vos dixen antes, as que vamos creando. Imos empezar por este punto, polo tanto, de acordo? Vámonos a páxinas e fixadevos, trae por defecto unha que se chama Acerca de min. Moi ben, imos modificala, porque esa páxina está ben conservala para que a xente sepa quen somos, de acordo? Por defecto,
WordPress usa un editor de bloques moi intuitivo. Aquí está. Acerca de... Este é un exemplo de páxina, a diferencia dos artigos, etc. Isto é unha única páxina. Moi ben, pois aquí poñemos páxina das profes Ana Moreiras, o burro diante para que non se espante, e Alexandra Pacheco. Vamos a poñer páxina de mostra, porque isto despois borraremoslo, de acordo? Das profes, Imaginádevos que quixeramos linkar o noso nombre a algún sitio que xa existe. Eu collo isto, poño aquí, de acordo? Eu teño, por exemplo, unha páxina que é anamoreiras.eu, rascala, clas, xa está, vale? Imaginádevos que quero meter unha foto. Vedes que aquí á dereita aparece un botonciño máis? Iso para engadir un novo bloque. E así funciona o bloque. Aparecenme os máis usados e abaixo todos. Os máis usados. Un parágrafo é para meter un bloque de texto novo, unha imaxe para cargar ou usar unha da nosa biblioteca, título para cambiar a tipografía e poñela máis grande, galería para poñer as imaxes máis de unha, un listado e unha cita. Imos meter unha imaxe, podo elixila, como vos digo, desde a galería, agora xa podo crealas tamén con inteligencia artificial, vamos a cargala desde o noso ordenador. Por defecto ábrese a última carpeta que estive usando, que é de bioconstrucción no meu instituto, escollo unha imaxe, de acordo? Fixadevos que esa imaxe eu podo tamén linkala a unha información externa. E podo meterlle aquí un texto alternativo. Xa está, simplemente lle temos que dar a guardar, aquí arriba á dereita. Xa temos a nosa primeira páxina guardada, de acordo? Fixadevos que era unha que había por defecto, e antes dixenvos que sería conveniente ter máis de unha páxina. Moi ben, vou volver aquí. Esta vai ser unha páxina nova, que se vai chamar Baugal Tecno, de acordo? Pero primeiro teño que escoller a súa plantilla. As plantillas que me está ofrecendo agora mesmo WordPress son as asociadas ao tema no que estou. Abriuse un tema por defecto. Despois enseñareivos a cambiar de tema, de acordo? Imos coller... bueno, aquí hai unha plantilla con un mapa, en este momento non me interesa, non sei. Esta, por exemplo. Podo tuneala completamente, de acordo? Chamámoslle Baugal Tecno. Podería seguir cambiando os bloques. Isto é un botón, vale? É un dos bloques que eu podo engadir. Podo cambiar o texto, por exemplo, máis info, e podería ligar isto externamente a un sitio. Fixadevos o que vos decía antes. Se lle dou a ver todos, aparecen aquí todos os tipos de bloque que podo engadir. Son un montón. Podo engadir unha estrutura en columnas para cambiar o párrafo e que non sexa continuo. Vale? Podo añadir calendarios e widgets personalizados, icona de redes sociais. Bueno, é moi versátil. Profundízase nel xogando con el, así de sinxelo. Moi ben, imos publicar xa esta páxina e imos volver ás nosas páxinas. Fixadevos, aquí está, acerca de profe de Ana Moreiras. Se agora nos vamos á páxina de inicio e aquí nos tres puntiños e dou a ver páxina, podemos comprobar o aspecto que ten. Non nos gusta moito? Non hai problema. Imos cambialo. Pechamos aquí e ora fixadevos, quedábanos unhas opcións de menú á esquerda. Apariencia, engadidos, usuarios, ferramentas, preferencias. E vamos ao que nos interesa, a apariencia. Ímonos a temas e agora van nos aparecer distintos temas gratuitos todos, como vos dixen, ou case todos, que podemos escoller, vale? Entón, non sei, por exemplo, este, 2024, déixanos facer unha previsualización, déixanos escoller, en este caso, non, os estilos dentro dela serían de pago, pero, bueno, o básico chegaríanos, activámolo, danos as felicidades, maravilla, podemos customizalo, cambiando as fuentes que trae por defecto, etc. Imos ver o sitio agora. Aquí están as páxinas, acerca de páxina da profe. Este é o noso menú de navegación. Se eu agora creo unha páxina dentro desta,
De acordo? Pinchando aquí podería vela. Volvémonos á páxina de inicio porque nos queda crear artigos. De acordo? Aquí están. Artigos. Fixadevos, trae unha serie deles por defecto. Imos eliminalos. Eliminamos. Estes artigos vense na páxina principal ou na páxina que lle digamos que debe de pertencer. Engadimos un artigo. Por defecto sempre van ir á páxina principal. Aquí o temos. Artigo de presentación. Queremos engadir algo? O que fixemos antes. Activamos aquí este bloque. Mais, de acordo? Parágrafo era o que nos viña por defecto. Vamos a activar, por exemplo, en ver todos, visualización por columnas. 2 columnas. Aí o temos. Agora aquí metemos un texto. Ese texto é columna da esquerda. Aquí mesmo doulle intro e podería meter unha imaxe. Vamos a cargala. Esta de novo. Aí a temos. Agora está nunha columna. E na outra columna engadimos un bloque, un parágrafo de novo, columna da dereita, e aquí poderíamos botón intro, máis, añadir unha imaxe ou un listado, por exemplo, que vos parece. E o listado vai poñer ítem 1, ítem 2, etc. Aquí temos unha entrada, de acordo? Publicámola e podemos vela. Previsualizala. De acordo? Aquí está. Aquí a temos. Vou volver aquí, a parte principal, o noso sitio. Se agora quixéramos, indo a preferencias, permitiríanos meterlle unha icona especializada, permitiríanos cambiar algúns dos axustes e, sobre todo, aquí abaixo, borralo permanentemente, que é exactamente o que imos facer. Temos que volver a meter aquí o nome. Hai que escoller todo o nome. Metémolo aquí e borrámolo. E con isto desapareceu o noso sitio para sempre.